Estamos en tempo de debate, como sempre, como cada luns, aínda que o vindeiro luns non estaremos aquí. Estaremos na poxa das uñas de San Lázaro. Eso será dentro de 7 días. Hoxe sí que imos a debatir, van debatir, como sempre, de distintos asuntos que teñen que ver co día a día da nosa capital. Que mellor que convidar os diferentes grupos, representantes dos diferentes grupos con representación no Pazo de Raxoi. Damos a benvida, como sempre, un luns máis. Xa os están vendo tamén nas nosas páxinas de Facebook e canle de YouTube. A Xan Duro, Compostela Aberta, moi boas. Hola, benvido novamente a este estudio. Moitísimas grazas. Recibimos, penso que por primeira vez, a Borja Rubio, Partido Popular. Benvido, Borja. Bo día, Álvaro. Marta Val, que tamén repite en este tempo de debate, de conversa, representando PSDG-PSOE. Marta, moi bons días. Moi bo día. E tamén repite Manuel César, representando o Bloque Nacionalista Galego. Vénega. Manuel, benvido. Ben, moitas grazas. Bon día, compañera que partilla a mesa e aos compañeros e a toda a audiencia que nos estexa escoitando. Pois aí vamos. E que interesan, E que interesan. Xa lles podo decir que interesan estes debates porque así, de golpe porrazo, durante 40 a 45 minutos temos tempo de observar cal é a visión de cidade que teñen aqueles que teñen o bastón de mando, aqueles que conforman o grupo de goberno e tamén as perspectivas, as diferentes aristas do grupo da oposición. Pois esa, as 4 visións. Imos empezar por un proxecto que é o proxecto de Peleteiro, que por distancia destes estudios non queda moi lonxe. Dirán algúns, xa volve outra vez o tema do Peleteiro, será definitiva? Bueno, proxecto do Peleteiro porque coñecíamos que se vai presentar xa un proxecto do que vimos falando, un proxecto que foi mudando, un proxecto que a algúns lles gusta máis, a outros lles gusta menos. Os comerciantes que veñen por aquí din que fagan algo, da igual o que sexa. Esa é a realidade de urxencia dun mamotreto que ocupa boa parte do noso ensanche compostelán. Empezamos a tempo de primeiras perspectivas, primeiros titulares, primeiros análisis que dá este proxecto. Depois, evidentemente, tempo de debate para confrontar algo que, como digo, é de especial relevancia, como é que facemos no antigo colexio Peleteiro. Xanduro. Bueno, eu creo que é unha magnífica noticia que vayamos a que se leve a pleno a aprobación definitiva desta proposta que nos permite dotar de vivenda un ámbito dos poucos que quedan no ensanche por desenvolver, que permite dotar de vivenda protegida, ata un 40% da vivenda, que permite dotar outro tipo de equipamentos, que permitiu tamén conxurar o perigo dunha nova área comercial que podía terse deseñado para aí, e que nos permita, ademais, pois, dotar dun espazo público de novo deseño ao conxunto da cidadanía de Compostela. Eu creo que é unha magnífica noticia, non foi sen tempo, por aquí pasamos tres gobernos distintos con súas discusións, pero por fin se chegou a un mínimo consenso para que isto saíra adiante e, insisto, é unha magnífica noticia para o noso municipio. É boa noticia para o Partido Popular que se leve a pleno este proxecto do Peleteiro? Non somos claros, dixemos dende o primeiro momento que para nós é unha oportunidade perdida, unha oportunidade de facer realmente, poderíamos decir que era a última oportunidade de poñer o ensanche un pasiño máis adiante, non? Nos apostamos e fomos claros dende o primeiro momento, repito, apostamos porque eses terreos foran dedicados para unha residencia, centro de día, zonas deportivas, piscina climatizada, é dicir, que se dera a vaiceñanza do ensanche unha serie de recursos que non ten a día de hoxe, non? Decía o compañeiro Xanduro que van 3 gobernos distintos cas súas cousas, bueno, e o mesmo goberno cambiando de persoa que o lidera, porque ao final pois son as mesmas políticas e o mesmo tripartito, non? Bueno, análise primerizo do Partido Popular, PSDG-PSOE, Marta. Bueno, Peleteiro. Pois nos parece unha boa nova. A verdade, desde o Grupo Municipal Socialista entendemos que non caben excusas, a verdade, para apoiar a súa aprobación. Como sabemos, é un tema que ven pendente resolver desde o Goberno de Compostela Aberta. Durante o mandato anterior traballamos nunha proposta mellorada, dialogada co comercio, dialogada cos veciños, pero que foi bloqueada en pleno, e a proposta da que estamos a falar agora, pois basicamente a mesma proposta na que traballamos durante a legislatura anterior,
a mesma proposta en volumen de edificación residencial, de servicios, e a mesma proposta en canto a apertura á plaza, prácticamente a mesma, pero sí que é verdade que hai un incremento importante de viviendas protegidas, pero eso gracias evidentemente á incorporación deste bloque a incorporación por parte do Estado na nova empresa pública estatal de vivenda Casa 47, e iso é o que vai a permitir precisamente pois que a meirande parte da vivenda deste enclave tan importante pois se destine pois a vivenda a prezos accesibles. Con lo cual pois nos parece unha proposta interesante, nos parece unha proposta necesaria e esperemos que dunha vez por todas se desbloquee o tema peleteiro en Santiago de Compostela. Desde logo o Partido Socialista vai estar á altura das circunstancias. Todos desexamos que se desbloquee un proxecto, insisto, os comerciantes cos que falamos moitos din que hai que facer algo. O que, bueno, pois o que seguramente debatamos hoxe aquí. Manuel César, esa visión do BNG, do proxecto peleteiro, lévase a pleno, parece ser que dá outro paso máis para que máis pronto que tarde o novo peleteiro, o antigo peleteiro dese de ser eso, antigo peleteiro se ese algo novo, non? Que visión ten o BNG? A ver, no próximo non sei, pero no pleno ordinario, bueno, no pleno, sí. No sucesivos plenos, no sí, pleno ordinario de marzo, pues levaremos a aprobación definitiva deste proxecto. Unha vez que foi informado favorablemente pola Dirección Xeral de Urbanismo da Xunta, hai que decilo, que aceptou todas as modificacións propostas, e modificacións propostas que foron negociadas ca veciñanza, co tecido asociativo, e que supoñen unha mellora moi importante para o que é o ensanche compostelano. Eu entendo que o Partido Popular pois, é o non polo non, pero quen pode estar en contra de que se suba o uso residencial de 4.500 metros cadrados a 16.250 metros cadrados, dos cales, como mínimo, 45% ten que ser vivenda protexida. Que se quite do ensanche a construción dun centro comercial ou dun gran hotel e se destinen os baixos, o que son as edificacións a res de chan para comercio, non? Comercio que non teña que ver con pub, con discotecas, senón comercio de proximidade que sexa beneficiosos por veciños, destinando tamén un importante número de metros cadrados a dotación asistencial e tamén a espazos de lecer. Entón, estar en contra deste proxecto pois parece inconcebible, pero bon, a tónica do Partido Popular. Porque que nos trouxo ata aquí? Houbo moitos proxectos, agora un proxecto definitivo, algo está adiantando Manuel César, pero de que proxecto, para explicarlo á ciudadanía, de que proxecto estamos a falar? Cal é o proxecto que se vai levar a pleno? Cal é o proxecto que se vai votar? Cal é o proxecto actual do peleteiro? Mira, agora, que mo explica? Que mo sintetiza? Non o que se leva agora a pleno é a aprobación definitiva do orzamento, perdón, do ordenamento. E a partir de aí é cando se desenvolve o proxecto que está pois, en desenvolvemento, insisto. O que facemos é a aprobación definitiva do ordenamento, o que nos permite tamén, e aquí teño que disculpar algo con miña compañeira Marta Val, cando di que se aprobou o mesmo proxecto agora que é o mesmo proxecto co PSOE, sabe que o que foi o reparto de usos é o que se propuxo, o que propuxo Compostela Aberta, e que mesmo o seu partido cuestionaba e chegou a encargar un estudio para discutir os usos que se propuñan, o reparto de usos, e o único que conseguiron foi que ese estudio non lles dera a razón. No 19 prometeron arranxar este tema en 4 meses e levamos 4 anos, bueno, por fin sai adiante, e a favor que sai adiante. Non lle vou a dar máis voltas, pero como fixo esa mención, quería ya non entendo o tema do reparto de usos, pero bueno, quería yo explicar. Entón, o que sí que chegamos ahora a un consenso, falado ca veciñanza, falado cas distintas administracións, e unha magnífica noticia, pero insisto, o que se aprobe a definitiva do ordenamento, que reparte os usos, etc. O que é o proxecto de deseño de edificio é unha seguinte fase na que entraremos agora. Chamademe tolo, pero eu comezo a pensar que hai unha especie de alteración da percepción da realidade por parte do goberno municipal cando fala do consenso, porque o consenso cos veciños eu xuraría que non é tal cando manifestaron en reiteradas ocasións que non era o que lles gustaría que sucedera con este proxecto, non? Os do non, este proxecto foi bloqueado
pola agora alcaldesa de Santiago de Compostela no anterior mandato. Entón, un proxecto prácticamente igual. Creo que non sei se falaremos despois de outros proxectos que foron bloqueados no seu momento e que agora parece que van ver a luz. Eu reitero que para nós é unha grande oportunidade perdida de transformación do centro de Santiago. Decía o señor César que non sabe como nos podemos opoñer a este proxecto e que é unha visión totalmente diferente de cidade a que temos nós. Nos non falamos de supermercados, que é o que vostede quere deixar caer, ou de pubs ou desas cousas que menciona vostede. Fomos precisamente claros neste tema. Falamos única e exclusivamente de servicios á comunidade, é dicir, de infraestructuras e instalacións que sirvan para a comunidade para transformar o ensanche. Instalacións que a día de hoxe non hai e que vai a ser moi complicado que poidamos ter unha oportunidade como esta para poder ofrecer toda esta serie de servizos os veciños e veciñas do ensanche Compostela. Falaba de centro de día antes. Centro de día, residencia de maiores, zonas deportivas, piscina climatizada, salas multiusos, o gran patio, parque, etc. Coidamos que é imposible ou é moi pouco probable que se presente unha oportunidade así no ensanche Compostela. Penso que os tiros da idea van por outro lado. Realmente temos que ser un pouco conscientes do contexto no que estamos a vivir. É dicir, a emerxencia da vivenda é algo que non se nos escapa a ninguén. Que non se nos escapa a ninguén. Tamén hai que reflexionar que é moi difícil explicar sobre as cuestións relativas á titularidade deste inmoble, sobre as finalidades que debe de ter, que esencialmente resolver, axudar a resolver ou contribuir a resolver un problema importante de vivenda. As cuestións que está planteando o concelleiro do Partido Popular, claro que se deben de resolver, pero non en este núcleo, non en esta peza do ensanche. Un goberno municipal ten que responder ao interese xeral e dar a mellor solución para o interese xeral. E a necesidade fundamental que hai que resolver agora é a cuestión da vivenda. O goberno, a legislatura pasada, o goberno socialista, ademais, digo en relación co tema do centro de día, conseguimos un acordo coa Seguridade Social precisamente para acordar a cesión desas instalacións de San Pedro de Mezonzo, daquelas antigas instalacións da Seguridade Social, precisamente para equipamento comunitario, que é o que está a desenvolver e o que vai a desenvolver agora o actual bipartito, con lo cual esa parte quedaría resolta, esa parte de equipamento destinado a equipamento sociocomunitario xunto coa peza que hai xa na parte no Centro Sociocultural do Ensanche. Eu, o concelleiro de Compostela Aberta, non acabo de entender que quiso decir co tema dos usos, porque a pregunta que fixo antes o presentador, que cambiou? Realmente, se facemos unha comparativa da proposta da legislatura pasada e a actual proposta, veremos que no esencial que é o volumen de edificabilidade, no esencial que é, de algún modo, a distribución de espazos cedidos ao Concello, o que é a apertura das prazas, tanto por San Pedro de Mezonzo como por República Argentina, é que apenas variou. Para dato é que a cesión do espazo cedido ao Concello sigue tendo, ou as características do espazo cedido ao Concello sigue tendo os mesmos metros cuadrados, 900 metros, e o espazo público que conformará a praza, pois seguirá tendo a mesma extensión que xa tiña na anterior proposta. Con lo cual, podemos estar falando de matices pequeniños, pero no esencial, a proposta non mudou, salvo, evidentemente, pola parte destinada a vivenda a prezos accesibles, que se debe esencialmente, e isto é moi importante, pola forte aposta do Estado en relación con este punto, incluir este inmoble na empresa pública estatal de vivenda Casa 47. Manuel. Fala o Partido Popular, que ten moi claro que o que hai que facer ali
pero non o sabemos moi ben despois de ver como vota nos plenos, que está a favor de cousas que vota en contra. Entón é moi paradóxico pois escoitalos falar, non? En canto ás modificacións, como digo, foron importantes, pasando de 4.500 metros cadrados de uso residencial a 16.250. Pero iso xa viña na nosa proposta. Esa xa estaba na proposta do goberno anterior. E despois redúcese tamén a edificabilidade de 23.500 metros. Pero eso estaba na proposta anterior, claro, bueno, porque esa é a esencia xeral. Como claro. vai quedar o proxecto? Pois como decía Xanduro, pois estos son líneas de actuación. Vai haber 900 metros cuadrados para dotación pública. Vale. Vai haber pero eso xa estaba. Casi 1.500 metros cuadrados para uso dos veciños. Eso xa estaba. Todo eso xa estaba. O que nos está a levar este punto é que o Bloque Nacionalista Galego actuou na legislatura pasada e tamén Compostela Aberta por intereses puramente partidistas e electoralistas. É dicir, esa é a situación. Dito isto, nos alegramos. No ano 19 levouse unha proposta a pleno que tiña o consenso dos distintos axentes implicados, veciñanza, etc., e vostedes tumbaron. Había algún informe non había favorable. Consenso. Encargaron vostedes posteriormente un informe discutindo os usos. Gastaron en un informe discutindo os usos que propoña Compostela Aberta, e o único que lles dixo ese informe é que os usos que propoña Compostela Aberta eran os correctos. E o respecto para o señor Rubio, que fala do centro de día, non sei, digo ahora a ollo, a 20 ou 25 metros hai un proxecto para facer unha casa dos maiores, un espazo dos maiores non me acordo ahora, 200 metros cuadrados que ten, pero un espacio enorme onde estaban as antiguas oficinas de Seguridade Social, que xa vai dotar dese servicio ao conxunto de ensaio e ao conxunto da cidadanía de Compostela. O sea, non ten por que ser obligatoriamente na parcela Peleteiro. Hai outras posibilidades. Está Cedes Mendoza, que conseguiu a cesión ao Partido Socialista e ben feito estivo, e agora pois xa hai un proxecto e xa se vai a iniciar a licitación. Así que se siguen dotando de infraestructuras e de medios ao conxunto do ensanche, ademais de dar resposta, como dixo Marta Val, a unha necesidade crítica que vive agora o conxunto do Estado, que é a falta de vivenda. Cando nos falamos de espacios sociocomunitarios, parece que aquí dase por feito que co centro de día que se vai abrir nas antiguas dependencias da Seguridade Social é suficiente para o ensanche compostelano. É o único que precisa o ensanche compostelano porque é onde se está focalizando. Señor César, que veña vostede dende o Bloque Nacionalista Galego a falar de coherencia de votacións nos plenos, é dicir, é un insulto á inteligencia. Un insulto á inteligencia, primeiro, porque nós non votamos en contra deste tema en particular nos plenos municipais, e segundo, porque había unha persoa, a señora San Martín, que era unha cando era oposición e outra cando é goberno. E con este tema e outros moitos que poderíamos falar. Nos plenos non decimos que estamos a favor dunha cousa e votamos en contra da mesma cousa. Vostedes nos plenos levan propostas que votan en contra, reflexionan 5 días e despois, como o pleno non votou o que queríamos, pois xa non fai falta que vaya pleno, pero creo que é un tema, creo que falaremos despois diso. Creo que falaremos despois diso, señor César, é dicir, a particularidade que teñen vostedes a hora de facer xogo político con absolutamente todos os temas e querer sair sempre indemnes e como vítimas do que sucede na cidade é abraiante. E vostede ven aquí e séntase di que hai un consenso cando no mesmo pleno municipal apareceu e pediu houve unha intervención de Raigame dicindo que era unha vergonza que levaran este proxecto a pleno. E vostede séntase aquí e di que hai, pois, logo de conversas, de diálogo, un proceso de diálogo, pero con que veciñanza? Con que veciñanza dialogaron vostedes e como poden decir que a veciñanza do ensanche está de acordo con este proxecto que presentan? É lícito, totalmente. Vostedes teñen a súa visión e o seu modelo de cidade e nós temos o noso. Eu non estou dicindo que o seu sexa malísimo e horrible, simplemente estou poñendo en riba da mesa, que non o fago eu agora. Fixo xa fai tempo Borja Bereo, diferentes representantes do Partido Popular que tiveron ocasión de falar sobre o tema de Peleteiro. Poñemos o seu modelo, que é o modelo do Partido Socialista do anterior mandato que vostedes bloquearon no pleno municipal, e nos poñemos outro modelo de cidade, que é dotar de servizos realmente necesarios o ensanche compostelano. Non hai máis, nada máis. Manuel?
A ver, nos neste proxecto o que defendemos, como xa se dixo nesta mesa, pois é a construción de vivenda e de vivenda protexida un problema moi importante. O que vostedes propoñen é fume, porque tampouco teñen ningún consenso coa veciñanza do Ensanche sobre ese proxecto. Pero non vendemos que o temos, Pero sí. nos fixemos un proceso participativo Bueno, onde... favor, A ver, eu deixeino falar. Sí, Entón, nos fixemos un proceso participativo onde chegamos a este proxecto. Pero si o proxecto do Partido Socialista. Con todas as asociacións, con toda a veciñanza do Ensanche. Xa sei que vostedes... E estaban de acordo, por eso Raigame foi ao pleno decir que non estaba de acordo. Xa sei que vostedes están en contra da vivenda protegida. Non, vostedes son máis do pelotazo urbanístico. Canto dedicou este goberno municipal a políticas de vivenda dos últimos orzamentos. Dígame vostede, canto iba nos orzamentos municipais do ano 24 e ano 25 e que fixo este goberno municipal? De quen é a competencia de vivenda? E non se están facendo vivendas en Santiago. Canta vivenda se construiu unha xunta nestes últimos 15 anos en Santiago. Quen está facendo vivendas en Santiago de Compostela? Quen? A ver, digo. Canto tardou o Concello en ceder parcelas á Xunta de Galicia? A ver, PSD da PSOE. Por non mesturar cousas, claro. Nos o respeto desto pouco máis que decir, non caben excusas para bloquear este tema, xo dixemos ao principio, é a nosa proposta. É a proposta que levamos ao pleno durante a legislatura pasada. A proposta de Compostela Aberta, por cuestións técnicas, tiña reparos no informe de urbanismo. Aconsellolle que lle bote un vistazo en canto á apertura das plazas, a relación do inmoble cos inmobles do entorno, e a proposta que se está elevando ao pleno é prácticamente a nosa proposta, con lo cual nos actuaremos responsablemente, entendendo que é unha proposta moi necesaria para facer fronte á principal necesidade que ten o Ensanche compostelano, que é vivenda. E fai falta vivenda, vivenda para que veñan familias a vivir aquí ao Ensanche, vivendas a prezos accesibles. En eso vai estar o Partido Socialista. Moi ben, algún outro matiz antes de entrar noutros temas? Non, eu creo que ao final o importante é que sai, o importante é que vai haber vivenda pública, o importante é que vai conto co respaldo mayoritario contamos co respaldo mayoritario do pleno, e esa é unha boa noticia para o conxunto da veciñanza. Non quero entrar, unha vez se leve a pleno sexa ou non favorable, isto de ter un tempo do novo proxecto peleteiro que sexa unha realidade, cal sería o seguinte paso? Entendo que xa sería o proxecto, pero non, xa sería o proxecto. Sí, pero non podo andar dando plazos. A propiedade terá que presentar un proxecto para desenvolver urbanísticamente. Ese é o seguinte paso. Eso xa queda no tellado da propiedade, non é despois. Sí. E estaremos en riba para que se acelere canto antes. Aquí o que se fai é unha proposta, como decimos, de priorizar consensuada, claro, e de priorizar a vivenda protexida, os espazos de uso público, tamén o dotacional, e evitar que se construa un hotel, un gran centro comercial, e propor, digamos, apoiar o comercio de proximidade. Pois oia chegue ese momento en el que o Ensanche comece de novo a recuperar esa esencia, sobre todo nese tramo, non? O antigo peleteiro, que non hai máis que pasar por diante. Outro tema. Falando de pasar, parece ser que non vai pasar polo pleno. O coñecíamos esta fin de semana e o queremos abordar hoxe aquí para un tema que xa abordamos, un tema que tamén é importante, un tema que suscitou plenos acalorados. Facía falta, están os plenos por aí, podedelo escoitar. O tema da auga, que é un tema importante, trascendental, o contrato prorrogado, deficiencias varias, moita actuación que precisa, e agora, polo que coñecemos, é que non se vai levar a pleno o novo contrato da concesión da auga en Santiago de Compostela, e que alguén non lo explique. A ver, que novidade é esta? Quen empeza? Do grupo de goberno, gustaríame, Manuel, por exemplo, Manuel César, BNG, en que punto estamos
con toda esta polémica que hai recentemente co tema da auga? A ver, este goberno pois foi moi disciplinado co que tiña establecido o Pleno de Santiago, non? Constituíu unha comisión especial para tratar o problema do ciclo, ou a cuestión do ciclo da auga en Santiago, encargou un informe independente a unha das institucións, digamos, creo que máis solventes sobre o tema, que é a Cátedra da Auga da USC, sin ningún tipo de apriorismos, nin de directrices. Eles fixeron un estudo que concluía que o sistema máis equilibrado era o dunha empresa mixta, e o Pleno votou en contra deso, non? Entón, pois, nos por responsabilidade o que non vamos facer é quedarnos quietos. Entón, o que vamos a facer pois, é avanzar no que sería un proceso normal de calquer licitación, que sería encargar un estudo económico sin apriorismos, que estude tamén pois, cales van a ser os custos deste servizo que leva en precario desde 2019 e tamén os investimentos necesarios. Algo necesario independentemente do sistema de xestión que se escolla. Nós non vamos a estar parados porque é moi importante que o Concello de Santiago teña un servizo de tratamento e de abastecemento de augas. Non podemos esperar máis. Entón, nós seguimos avanzando independentemente do que vai a pasar no futuro. Esa é a nosa decisión, unha decisión de responsabilidade e valiente coa cidadanía e co que supón este servizo para Santiago. Marta, vale? A verdade é que teño que recoñecerlle que nos sorprendeu moito este xiro recente do goberno. Vou a ler literalmente o tenor literal de unha nota de prensa que hai subida á páxina web do Concello en relación con este tema. Palabras da alcaldesa: sexa cal for a modalidade entre as dúas sobre as que xirou o debate, concesión ou empresa mixta, compre facer unha análise obxectiva dos custos de xestión do servicio, o programa de investimentos, así como das tarifas para a poboación abonada. Conclusión, 3 anos perdidos en estudos teóricos, o que levamos dicindo, 80.000 euros en estudos teóricos que para nada fan un análise apegada á realidade de Santiago. E non nos cansaremos de decir isto. Desde o Grupo Municipal Socialista nunca nos negamos a analizar outras posibilidades. Nunca nos negamos, pero non se presentou, en relación coa Sociedade de Economía Mixta, non se presentou ningunha análise económica, xurídica e técnica apegada á realidade de Santiago. Non se presentou. Estamos ante un goberno que Compostela Aberta defende a municipalización. Non temos ningún estudo, pero ningún estudo que fale da municipalización. E máis, o actual estudo descarta a municipalización. O actual goberno fala de sociedade de economía mixta, desde un postulado estrictamente teórico. Está propoñendo a solución ou está propoñendo a forma de xestión e despois xa se verá como faremos. E o estudo de Compostela Aberta, e isto é moi tamén importante, bastante revelador, conclúe que a sociedade de economía mixta hai que desbotala. E tamén conclúe o estudo de Compostela Aberta que nos casos como acontece como o caso de Santiago, a concesión é unha opción a considerar moi en serio. E nós o que propoñemos é concesión cuns pregos ben elaborados, ben diseñados e cuns pregos que establezan un control público rigurosísimo. Eso é o que propoñemos, e non propoñemos máis experimentos, porque o que está a facer este goberno é levar a rede de saneamento e abastecemento de Santiago a unha situación insostible. Ahora sigo ca ronda, pero César que pediu a palabra. A ver, para perda de tempo que fixeron vostedes na anterior legislatura. Vostedes encargaron un estudo dirixido para que saíse unha concesión e aínda así fracasaron.
o noso estudo non era priorístico, era un estudo para ver cal era a mellor forma de xestión. E este estudo concluía que era unha empresa mixta. Vostedes votaron en contra e nos vamos a seguir avanzando por responsabilidade da cidade. No, é que non conclúe eso. Sí, conclúe eso, que o sistema de xestión máis equilibrado é a empresa mixta. Incluso a alcaldesa nas declaracións do venres puxo en dúbida. A alcaldesa... Vostedes teñen que justificar o voto en contra. No, para nada. A alcaldesa o venres, e isto é moi importante, nas súas declaracións deixou claro que nin ela o ten claro. E que primeiro, para propoñer sociedade de economía mixta, hai que facer unha análise obxectiva dos custos de xestión do servicio, o programa de investimentos e das tarifas aprobadas. Eso sabe vostede que o ten que facer calquera goberno. No anterior o anterior estudo do meu goberno sí que tiña ese análise. Un estudo feito ad hoc e dirixido por vostedes. A verdade, é o único que lle pido, de verdade, o que non poden facer é tratar de enganar a cidadanía. Estuveron 3 anos perdendo tempo en estudos teóricos. Seguimos, Xan Duro, e despois Borja tamén. Eu creo que hai que centrar un pouco este ruido e confusionismo que se xera desde moitos por moitas voces. Aquí se constituí unha comisión de auga, unha comisión especial de auga, como dixo Manuel César, cunha finalidade en concreta, que era levar a pleno unha proposta do sistema de xestión. O estudio que encargou a comisión que non o encargou o goberno, encargou unha comisión, di literalmente a opción máis equilibrada é a empresa mixta. Aínda así, a comisión votou levar a pleno unha concesión. E foi a pleno. E non saiu. Automáticamente a Comisión de Agua cumpliu o seu mandato e decae. Xa non existe a Comisión de Agua. E o goberno, con esos resultados, ten que seguir camiñando para adiante. Non nos queda outra. Como se camiña para adiante? Ampliando estudios. Esa segunda fase de estudios que xa se dixo que había que facer. Porque tamén temos que saber que unha empresa mixta tamén compón unha licitación. Tamén hai unha licitación, porque tens que conseguir o socio que acompañe o Concello, é unha licitación. E para facer esa licitación necesitas unha serie de pasos que é o que queremos desenvolver agora mesmo. E evidentemente, aí coincido con vostede, señor Abal, que o fundamental aquí é o control público do ciclo de agua. É o control público. Ahora, que me afirme rotundamente que unha concesión facilita o control público, eu discrepo absolutamente sobre eso. Discrepo absolutamente, e aquí levamos 50 anos cunha concesión e estamos na situación na que estamos. Non me podes falar de un contrato que non naceu ni siquiera como concesión, Dios mío, de verdad, hai que ser rigurosos. Rigurosos, desde o ano 94, desde ano 94 está... Naceu fai 42 anos, e que ni siquiera naceu como concesión, por favor, levamos 50 anos con unha empresa prestando servicio. Hai que ser rigurosos. E ser riguroso é defender unha concesión que resultados deu para esta cidade o funcionamento. A colaboración, dende logo, co sector privado. Claro que defendo. Unha empresa mixta é unha colaboración co sector privado. Absolutamente. Non estamos para experimentos. O Concello de Santiago, a estrutura do Concello de Santiago non está para experimentos. Efectivamente. Tuvemos resultados de 50 anos de agua. 50 anos de agua, Marta. Eso sí que é un experimento. Reiterar os mesmos erros, eso sí que me parece un experimento. Fai falta. Non, porque, insisto, o que hai agora non foi diseñada como a concesión como a que se debe de diseñar, e iso é moi importante. Vale, hai que garantir un investimento, que estamos falando dun investimento de case 100 millóns de euros, segundo o voso estudo, xa non é segundo o voso estudo, de 100 millóns de euros, que hai que garantir. Que hai que garantir da auga da Universidade da Coruña, Bueno, disculpe, segundo estudo que vostedes se encargaron, pero farán o seu. Claro, pero está encargada unha institución independente, como pode ser a Universidade da Coruña. Estupendamente. Segundo, o seu estudo, estamos falando de 100 millóns de euros de investimento, que é necesario garantir, e isto é moi importante, hai que garantilo, e sobre todo tamén hai que garantir algo non menor, que é a explotación correcta do servicio, que estamos ante unha consulta moi amplia e moi complexa. Para analizar a viabilidade dos investimentos e dos custos. Imos escoitar que está aí respetando o turno de palabra, e queremos tamén coñecer a impresión que ten de todo este tema
da auga de non pasalo polo pleno, todo o que estamos escoitando o Partido Popular. Polo pleno pasouse, Álvaro. Polo pleno pasouse, sí, polo pleno pasou, é Eu verdade. estaba aquí... É verdade, non saiu a favor, bueno, en fin, non quero relatar todo. Estaba aquí de espectador de luxo deste sainete do goberno municipal nas súas diferentes versións. Isto final, pois eu alegrome moitísimo de que hoxe, bueno, ben respasado, pois se caera un pouco tamén a careta a alcaldesa, non? É dicir, no mandato anterior do señor Bugallo foi esta mesma persoa a que decía que este tema tiña que pasar polo pleno e ser aprobado en pleno para poder levarse a cabo. O que pasa é que un é demócrata ata que as votacións non son como el quere e entón pasa a ser outra cousa, e non fai falla que pase polo pleno para desbloquear a situación que 3 anos despois de goberno deste goberno van encargar un estudo, outro máis, é necesario, xa o era antes, cando comezou. E acabamos de saber polo señor Duro pois que xa non existe a comisión da auga porque xa rematou, non? A realidade é que cando se di que o pleno votou en contra, quen votou en contra foi o goberno desta cidade no pleno. Quen votou en contra foi o pleno, no pleno, foi o goberno desta cidade. Non foi o pleno que votou en contra, foi o goberno desta cidade que votou en contra dun modelo que xa bloqueara anteriormente. Dicir, elevan 3 anos, como con moitas cousas, dando voltas, porque saben, ademais, que será a seguinte corporación, o seguinte mandato, o que desenrede esta maraña. As declaracións da alcaldesa do venres pasado, o que queren decir, traducido, é non saleu a votación democrático do pleno como nos queríamos, entón ímolo facer como nos dá a gana, e ademais non temos moi claro como, porque o problema é que a alcaldesa ten por un lado o seu socio de goberno que quere municipalizar o servizo, pero os estudos non din, bueno, perdón, os estudos que cando son encargados pola alcaldesa non teñen ningún tipo de connotación e son totalmente independentes, e cando son encargados por mandatos anteriores son totalmente dirixidos. É o que acaba de decir o concelleiro Manuel César, non? Entón, nos estamos abraiados con este espectáculo. Abrallados sí que estamos, e a cidadanía tamén, porque de Clube da Comedia é o que fixeron vostedes no pleno. Están a favor da concesión. Están a favor da concesión e votan en contra. Eso é esquizofrenia. É que non se votou en contra no pleno, Eso é de esquizofrenia. Que fixo o Partido Popular, recordamos. Abstívose, quen votou en contra foi os dous partidos que ostentan o goberno. Pero están a favor da concesión, están a favor da concesión. Señor César, están a favor da concesión e repetir, señor César, están a favor da concesión e abstéñense. Señor César, por repetir moitas veces unha mentira. Non é unha mentira en verdade, que é o que está vostede habituado. E vostedes acostumbrados, cada vez que falan de participación social, hai un gatiño que chora. Cada vez que falan vostedes están a favor da concesión e abstéñense. Pero que veña alguén do bloque decir que os do non somos outros, ten narices a cousa, igual que están a favor da concesión e votan en contra de falamos dun menú, porque senón así... Non, pero Álvaro, é que non... Señor Rubio, e depois a palabra a César e Marta Val. É que non podo permitir, e o digo totalmente en serio, non podo permitir que por parte do goberno municipal sigan dicindo e sigan intentando vender a cidadanía, que non é tonta, e sabe perfectamente o que sucede e o que sucedeu. O que pasa é que non poden seguir vendendo que o Partido Popular votou en contra nun pleno municipal cando non é así. Quen votou en contra foi o Bloque Nacionalista Galego e Compostela Berta. Vale, quedou claro. César. Queda claro que o PP está a favor da concesión, pero abstense. Entón, non fai ni deixa facer. O que fixo este goberno foi enredar o mandato do pleno. Enmarañar. O mandato do pleno. Constituir unha comisión especial da auga para estudar o sistema desa concesión, dese servizo, perdón. Foi o que fixo. Analizar cal era o sistema para a xestión da auga en Santiago. E ese mandato foi o que cumpriu este goberno. E o levou ao pleno e democráticamente aceptou a decisión do pleno. O que non vamos facer é quedarnos de más cruzadas. Claro. Vamos a seguir avanzando. E o seguinte paso é facer un estudo de viabilidade e de custos e saber cales son os investimentos necesarios para avanzar nese proceso. Marta Val? A ver, en relación coa postura do goberno municipal, a ver, a nós evidentemente nos parece unha actitud
pouco responsable, e temos claro que durante estes 3 anos actuaron desde un prisma exclusivamente ideolóxico. De feito, aínda van a facer agora a análise que hai que facer para determinar a suposta forma de xestión que eles queren, que a Sociedade de Economía Mixta, en ningún documento ou en ningún documento do actual, me deixa falar, en ningún apartado do informe que encargaron vostedes se fai esta análise, e dende logo creemos que o goberno está preso dos seus dos seus medos ideolóxicos, vamos a dicilo así. Sempre dixemos que isto hai que abordarlo desde un punto de vista práctico e apegado ás necesidades de Santiago, pero desde logo o Partido Popular en este tema nos parece máis grave. Pero non me estou referindo a esta votación, que a respeto profundísimamente. Non a comparto, ni moito menos, pois que se realmente queren axudar a desbloquear, axuden a desbloquear de verdade. Pero lle recordo que vostedes votaron en contra da concesión na legislatura pasada. En que ano propuxeron? A finais de 2022. A Canto finais de faltaba de 2022, perdón, é que ten que ver eso, que pasa? Que ao final fan todo tarde, mal e arrastro, en riba da bocina, igual que outras moitas propostas que fixeron. Sabe que, no, señora Val, por favor, vostedes apoiaron este goberno municipal e teñen que poñerse de acordo entre vos. Isto é un debate, isto é un debate. Bueno, vostedes están recoñecendo que si non controlan vostedes a concesión non sale. É que foi o que dixeron. Non. É que o dixeron literalmente. Nos tivemos un voto elegante de non obstaculizar cunha abstención. O voceiro do Partido Popular dixo literalmente que si ellos llegan a la alcaldía licitarán concesión en junio, julio de 2027. O dixeron literalmente, sí. Pero todavía non contestaron porque bloquearon concesión en 2022, porque xa podían estar resoltos boa parte dos problemas. Xa o rural podería contar boa parte do rural con abastecemento e saneamento, pero gracias ao voto en contra do Partido Popular, que está a dicir que eles a favor de concesión, e máis, que en junio, julio non lle fan falta máis estudios, que xa van a licitar concesión gracias ao voto en contra do Partido Popular. De verdade, me estou referindo agora en concreto, nos fixemos o traballo que había que facer. Que traballo? Presentámolo, defendimos concesión, vostedes dicen que están a favor de concesión, e máis, que non lle fan falta ningún estudo máis. É que xa se levan feito moitísimos. Vale, pois está, entón, porque bloquearon concesión en decembro do 22. Eu estou falando de agora, do ano 26, non do 22. Pero que o Partido Popular tampouco foi... Pero mire o seu socio de goberno, fale ca señora San Martín, porque bloqueou a concesión no ano 22. Pero por que bloqueou vostede? Non, pero fale ca señora San Martín, que repito, son os socios preferentes entre os tres. Dentro do que cabe, que non estamos, é dicir, creemos que están actuando desde un prisma ideolóxico e a realidade lles vai a levar a concesión, de verdade, eso que creemos, o Bloque Nacionalista Galego actuando desde un prisma ideolóxico, carai. Pero é que o Partido Popular, o Partido Popular pasa de votar en contra de concesión en 2022 a decir que en junio, julio de 2027, se chegan á alcaldía, licitarán concesión sin ningún estudo máis. Cando cheguemos, non si chegamos. Se chegan. Xanduro, que tamén le va a... Eu creo que a nosa postura sempre foi clara e rotunda desde o ano 2015 sobre o que había que facer co servizo de agua, que era remunicipalizalo, pero tamén fixemos especial fincapé no control público. Se non era posible remunicipalizar porque non tiñamos a forza dos votos o que fora, o control público máximo, que sería empresa mixta. E quero volver a retrotraer porque a veces non temos na memoria os pasos que se deron. Porque despois de constituir a mesa especial de agua e de facer os informes e de discutilos ali, hubo unha votación sobre que se elevaba a pleno o contrato mixto, o sea, a concesión da creación de empresa mixta, perdón, ou unha concesión. O Partido Popular votou a favor de que se elevara a concesión. Por eso resulta totalmente incomprensible que cheguen no pleno, peguen un pincha carneiro, non sei nin como definilo, dicindo que non van a votar a favor da concesión para que o faga un goberno que non cree nela. Pois, por favor, voten a favor da empresa mixta, que o goberno sí que cree nela. E así desbloqueamos este tema rapidamente. O que se votou tonto foi o que se levou, non? Que se podería ter desbloqueamos eso automáticamente, pero que voten a favor na mesa de agua para logo absterse no pleno,
servirlle aos seus intereses políticos, que se me escapa, quen fai esos razonamentos. Pero, por favor, non nos vendan motos e pensen que todos somos tontos e que ahora a culpa é de Compostela Aberta porque votou en contra da concesión. De feito, señores, vostedes non viabilizaron esa concesión pola que votaron a favor da Comisión da Auga. E de feito, teño que recoñecer que a postura tanto no tema da anterior que falábamos da parcela de Peleteiro como no contrato da auga, eu coido que en ningún momento escoitaría nin o portavoz do Partido Popular de Santiago nin a ningún dos seus concellos decir que a postura de Compostela Aberta non foi sempre a mesma, coherente e que ten unha trazabilidade maravillosa. Con respecto a Peleteiro hai que darlle unha volta, pero bueno, deixemos aí. Volvemos para atrás no debate. Auga. Está ben que recoñeza a coherencia de Compostela Aberta e non recoñeza a súa, a do Partido Popular. Non, que estaba falando el, señor César. Vostede intenta sempre poñer aí a coletilla e a única realidade de que temos unha alcaldesa que na oposición exixía que se aprobara en pleno algo e que agora, como non sai como ela quere, reitero, como non sai como ela quere, recollo escatergori e se marcha para a súa casa. É dicir, collo o xogo e marcha. Eso non é certo. Como que non? Sabe que non é certo. Acaba de decir, o venres que dixo a alcaldesa en declaracións. Vai a pasar outra vez polo pleno para que teña unha aprobación o modelo de xestión da auga e unha vez aprobado vai xa se explicou aquí que nos continuamos Comisión Especial da Auga, que funcións ten. Estamos falando do pleno. Que pediu, señora Val, que pediu a señora San Martín no mandato anterior o señor Sánchez Bugallo? Dixo que tiña que pasar por pleno e ser aprobado este tema ou ser un tema importante. Como non saleu aprobado como ela quería, o que fai é que non volve a pleno. Eu aquí concordo co concelleiro do Partido Popular, é dicir, o comportamento da alcaldesa é un comportamento un tanto autoritario, as cousas como son. E nos, de verdade, volvo a decir, estamos dispostos a chegar a consensos e dixemos claramente que estábamos dispostos a analizar calquera outra opción que se nos puxera encima, pero que con datos, porque desde un prisma teórico non se pode analizar absolutamente nada. Entonces, bueno, que vamos a ter? Vamos a ter de aquí a final de legislatura dándolle voltas a non se sabe moi ben o que, retrasando unha solución que é importante poñerse aí en riba da mesa e mentras tanto as veciñas e veciños de Santiago pois sufrindo a situación da infraestructura actual. Eu creo que non hai nada máis democrático que o mandato que se cumpliu neste pleno, ou sexa, a súa obriga é chegar a consensos, a súa obriga é chegar a consensos con datos. Pero como vamos chegar a consensos con xente que pensa dunha forma e vota o contrario? Non, teñen que chegar a consensos con seus socios. Pero que non, é que non, a realidade, sabe o que pasa cando sabe o que pasa cando fagan ese análise da sociedade de economía mixta desde un punto de vista práctico. Vostedes apoiaron no outro mandato facer unha comisión da auga. Non, si. Fixémola. Pero hai que chegar a consenso. Fixemos un estudo e o estudo concluía que a forma máis equilibrada era a empresa mixta e vostedes como non? Página 222 está negando que está negro sobre branco. Por favor, lean vostedes a conclusión número 19 dese estudo que fala precisamente o que dixo a alcaldesa ou nos fixemos o que tiñamos que facer. Se queremos propoñer sociedade de economía mixta, hai que facer un análise económica, xurídica ou técnica. O día a conclusión 19. Vostedes sei que non sei se non se leen os seus propios informes. Página 222. O modelo máis equilibrado para a xestión da auga é a empresa de economía mixta. Eso foi un copia e pega, lo sabemos perfectamente. Cando non lle gusta a vostede é un copia e pega. Chame a cátedra da auga e lle explica que pensa que están copiando os realmente fixeron, hai algún dato de como funcionaría a explotación da sociedade de economía mixta? É que eso é unha segunda fase, señora Val, eso é unha segunda fase. No, precisamente é unha fase importante a priori para determinar o modo de xestión. O segundo debate, porque penso que falaremos do tema da auga en distintos asuntos. Nada, últimos 10 segundos, alguén quere matizar algo, alguén quere poñer o punto final, deixámoslo aquí.
penso que está todo falado, xa ven que o consenso, bueno, en fin, trátase de debatir, trátase de que a xente coñeza todas as posturas, todas as visións, que se vayan respondendo preguntas que se fai o conxunto da ciudadanía, aquí representada polos 4 grupos con representación, valga a redundancia, no Concello de Santiago de Compostela. 2 temas importantes, trascendentais, como vai mudando o ensanche de Santiago con ese proxecto do Peleteiro e, por suposto, o tema da auga que é importante, como están vendo. Xanduro, Compostela Aberta, moitas grazas por vir. Grazas a vos. Borja Rubio, Partido Popular, moitísimas grazas por participar. Grazas a ti. Marta Val, PSDG PSOE, graciñas por vir tamén. Gracias a vos. Manuel César, Moitas Bloque grazas. Nacionalista BNG, Moitas gracias grazas por a vir. vos. Boa semana. Igualmente. Venga. Imos a ver.